Nunca vira esta parte da illa, nin a torreta, nin o enraixado, nin os gardas cos fusís que viaxaban, que vixiaban, nin os centos de homes que agardaban detrás deles, coa fame e o medo nos ollos. Desde a nosa casa só se vían unhas poucas árbores e a ponte, máis nada. As cousas non sempre son como parecen. Un dos gardas falou con mamá, pediulle a documentación e colleu a roupa limpa e empanada. Espero que non quede con ela o cabrón, dixo mamá entre dentes e colleu-me da man. Sentamos nunha pedra do peirao, vendo como Xulio e a nai falaban a través do enreixado cun home fraco. Había máis mulleres e máis nenos que se amoreaban nas reixas. Non sei ben o que pasou, escoitei berrar, preso a fuga! Logo varios disparos. Mamá dicía que botaban bombas de palenque, pero non son parva, xa non son unha nena. Non había festa ningunha, son rebumbio de laios e brúos e moito medo. Mamá abrazoume, tapoume a cara co seu peito. Non puiden ver máis nada, pero recoñecín a voz de Xulio chorando. Papá, papá, volve con nos para casa. Non quero que morras. Faustino colleu os cabos, moi apurado e moi serio. Vamos, que anda hoxe máis revolto. Eu non vin marusía ningunha, pero non lle quixen levar a contra. Escoitamos máis disparos e o barullo parou de súpeto. Liscade, roxas de merda, dicían os gardas. Mamá soltoume e puiden virarme e ver como apuntaban un home con fusís, mentres uns velliños comían cousas que apañaban no chan. Fixemos a travesía de volta en silencio, cada quen cos seus pensamentos. A min aínda non me pasara o susto e non paraba de tremer. Non entendín nada do que ali sucedeu ni nada entendo desta guerra estúpida. Bueno, este é un fragmento do libro A lavandeira de San Simón, un libro que inaugura unha colección que tiña moita gana de que saíra, que chama A Pequena Memoria, de Xerais, e conta a historia negra desta illa desde a ollada de dous nenos, Teresa e Xulio. Teresa era filla de Ramona Monera, unha das tantas lavandeiras ou madriñas que formaron parte desa rede de axuda aos presos deste campo de concentración. Mulleres que fixeron nun acto cotiá, aparentemente inocente como lavar a roupa, un auténtico símbolo de rebeldía, de disidencia e de resistencia. Xulio, o neno do conto, Xulio Lima Uteda, era fillo de Rafael Lima, que estivo preso ao pé de nós, sen causa nin outro delito que formar parte do sindicato mariñeiro en Portonovo. A súa muller, Peregrina Uteda, viña no camión do peixe desde Portonovo ata Cesantes, con Xulio da man. Mirando nas gabias do camiño se estaba seu home morto, como ameazaban os gardacivís en máis dunha ocasión. Xulio nunca máis esqueceu as visitas. De neno, a illa, nin o medo, nin a vergoña, nin a fame, nin a impotencia de ver o seu pai talas reixas e non poderlle nin dar unha aperta. E a súa nai no camiño da volta, sen parar de chorar da pena e da rabia. Rafael de San Simón foi á prisión de Vigo e despois volveu a Portonovo. E no fin dos seus días pedillo a súa neta, Margot, que é a miña cuñada, que cando faltase non deixara de contarlle os seus descendentes o que aquí acontecera. Que non se esqueza, para que non se repita, dicía. Esa frase é o cerne deste libro, como é, con certeza, do voso traballo, do voso labor, de todas as persoas e asociacións, institucións que levades traballando arreo tanto tempo arredor da memoria da súa recuperación e dignificación. Sen o voso traballo, sen a vosa loita, sen a vosa investigación, sensibilización, recuperación de nomes e de voces, de imaxes, non me tería sido posible facer esta historia que bebe da miña familia, pero tamén dese labor voso. Eu quixen poñer no voso traballo, na vosa loita, na nosa loita, un gran de area escribindo desde a ollada das mulleres e das crianzas, vítimas silenciosas e silenciadas de todas as guerras e de todas as dictaduras. Desde a súa ollada, mais tamén para eles e para elas, para a rapazada e a mocidade. A memoria precisa de se achegar tamén aos cativos e cativas que apenas coñecen a nosa historia, a súa propia historia. E para iso compre recuperar espazos como esta illa ou como Pazo de Meirás, espazos físicos dos lugares que acheguen a nosa rapazada en memoria dun país esgazado, condenado ao silencio. Que estes espazos sirvan tamén para falar das outras voces, das que nunca aparecen nas súas aulas, nin nos libros, a das mulleres, a das crianzas, pero tamén outras voces, a da memoria diversa, a do colectivo LGTB represaliado no franquismo e aínda na actualidade, a das persoas que se atreveron a sentir e a ser fora dos marcos e parámetros establecidos, contra ese país
este país en branco e negro, o noso orgullo de todas as cores do arco da vella. Hoxe, máis que nunca, compre lembrarmos nós, pero tamén lembrarlle a mocidade, as vidas que custaron chegar á liberdade que hoxe, quen sabe atacando, podemos gozar. O moito que custou conquistalas e o pouco que pode custar perdelas, contra o odio de algúns, e lembremos que non son casos illados, teñen deputados, ocupan espazos públicos, postos públicos, seguen espallando contra ese odio a memoria, a dignidade, orgullo, a resistencia como vacina para a ignorancia, a mentira e o esquecemento que nos queren impoñer. Ocupemos os espazos, as sillas, as bibliotecas, os pazos, as aulas, os fogares, as vilas, as cidades, contra a desmemoria, contra a violencia, contra a impunidade. Fascismo, nunca máis.